Bos días, señor alcalde, autoridades, veciñas e veciños de Chantada de fora, miñas donas e meus señores. As miñas primeiras palabras van ser de gratitude e tamén de recoñecemento da importancia que, polo menos desde o punto de vista persoal, para mí tivo esta terra de Chantada. Gratitude á Corporación Municipal de Chantada, ao seu alcalde, Manuel Varela, e tamén ao que eu podría chamar o cronista oficioso da vila, o escritor e poeta e meu amigo de vello, Pablo Rubén Eiré, que me convenceron con sutiles mañas para que viñese botar o pregón da Feira do Viño. Non me puiden negar, e aquí estou, nunha tribuna que ocuparon admiradas figuras da cultura galega como don Antonio Fraguas, primeiro pregoeiro desta feira, ao que seguiron un arrenque longa de poetas, de escritores, xente principal da vida pública galega. Entre eles, un dos últimos foi don Xosé Neira Vilas, que finou infelizmente o ano pasado. Celebro, e polo que me toca, agradezo que a cultura estivese sempre presente no pensamento dos promotores e organizadores desta feira, e diría que tamén de outras feiras da Ribeira Sacra. Non direi que sexa traballo doado facer de pregoeiro, pero unha das razóns máis poderosas para facelo é a miña relación con estas terras, mantida de forma constante desde hai máis de 40 anos. Das vicisitudes das súas xentes aprendín impagables leccións, esas que os libros non ensinan, e con elas puiden construir parte do discurso e da arquitectura interior da miña historia de Galicia. Aínda hoxe, cando paso polas terras de San Fís ou de Nogueira de Asma, de Sabadelle, de Fornas, de Requeixo ou de Pedrafita, da Aguada ou da Peroxa, veñame a memoria nomes ilustres e populares, persoas que coñecín e tratei. Moitas delas están felizmente vivas, algunhas aquí presentes, e outras están no noso recordo, porque xa se volveron sombras do que foron. Quero aproveitar, por tanto, a ocasión para renovar o meu imaginario contrato que me emparenta con esta vila e con esta terra. Unha vila que se agrandou de vez nos últimos 40 anos, unha terra onde o debalo da agricultura e o éxodo rural minguaron a forza que tiñan as parroquias desta contorna, que mesmo rivalizaban coa cabeceira municipal, pero a esencia desta terra sigue a ser a mesma, unha ampla chaira demarcada pola Serra do Faro e polo río Miño, unha serra presidida por unha ermida donde supoñemos que fose de romaría algunha vez coa súa amada, o máis ilustre trovador destas terras, Xoán de Requeixo. É un río antes hilandeiro e hoxe maltratado por grandes encoros, que foi testemunha do paso de peregrinos, de amores de doces abadesas, de retesías de cabaleiros encomendeiros, mais tamén de partidas carlistas e de fuxidos despois da Guerra Civil. Coñecín esta terra, non sendo nativo da mesma, por estudo e por trato directo coas súas xentes. Cheguei aquí por primeira vez nunha mañá fría de febreiro de 1974, sen saber moi ben a onde podía coller. Non coñecía máis que algún compañeiro de pousada en Compostela que me contara, algunhas cousas desta terra. Pero por azares da vida, fun petar á porta do cura de San Fí de Asma, don Paco, que en poucas horas me contou historias das xentes da parroquia, do encoro que estaba case de estrena naquela altura, doutras casas e onde podría ir. Lembro o orgullo con que falou do Gilberto, Carlos Otero Díaz, para os non chantadinos, e mostrou-me os destros da casa de San Fiz, e tamén me fixo probar os viños da súa adega, tintos e brancos, aínda que sabía que Nogueira de Asma era a mellor terra para os brancos. Foi un principio premonitorio, porque moitos outros curas me axudaron, entre eles de forma especial o amigo Pín, que o era naquela altura de Sabadell.
é porque aquela disertación prácticas de don Paco sobre o viño me fixo ver, aunque procedía da Galicia do pan, a importancia que tiña a Galicia do viño. Voume deixar xa de lembranzas persoais e ir ao asunto que esta feira. O propio nome dame pé para enfiar o pregón. É unha feira anual que leva case 3 dúcias de celebración, sempre na mesma sazón, pero a diferenza das feiras tradicionais está máis ou menos especializada. Celébrase nesta vila, que é cabezaleira dunha terra de montaña e ribeira, como dixen, e o viño é o verdadeiro protagonista. Porque a terra é o berzo do viño, pero a feira é o punto de encontro para produtores e consumidores, para dar a coñecer un produto e para crear unha marca. Terra e viño forman un matrimonio indestrutível. Cada terra dá un tipo de viño e cada viño fala da terra na que se produce. Neste caso, o viño de Chantada ten unha historia de seu que agora forma parte dunha denominación de orixe máis ampla que é Ribeira Sacra. A de Chantada é unha das 5 subzonas nas que se divide esta rexión vitícola, pero as súas características son comuns a toda a terra que dá nome á denominación de orixe. Predominio de especies de uva como a mencía, terras de cultivo nas encostas, con socalcos ou terrazas, centros de ribeiras coas súas cepas e adegas que aconsellan tanto a acción cooperativista como a aposta polos viños de autor ou, como diríamos a moda francesa, de propriété. O viño é un produto, queridos amigos, que non se improvisa, senón que bebe, el tamén, dunha longa tradición. O viño de Chantada ten a vantaxe de formar parte desta grande comarca de ecos históricos moi positivos, porque alén da marca Ribeira Sacra tamén é unha rexión natural perfectamente delimitada, e hai poucas comarcas en Galicia que teñan a unidade paisaxística e cultural, a riqueza patrimonial e a fundura histórica que ten a Ribeira Sacra. As súas paisaxes, ordenadas pola montaña e polo eixo Miño-Sil, os séculos de intensa actividade das súas xentes, en realidade aquí atópase en esencia os grandes trazos da paisaxe histórica de Galicia, tanto no aspecto físico como no aspecto histórico e no aspecto realmente social. Territorio ordenado, pois, paisaxe con identidade e cultura de raíz medieval, pautada polo goberno da Igrexa, desenvolta por sucesivas xeracións de campesinos e fidalgos que fixeron algo máis que cultivar a terra ou cobrar rendas. Aquí se ergueron prioratos e conventos como os de Asma ou os dependentes do Mosteiro do Seira e de San Paio de Santiago. Aquí chegaron mestres canteiros formados á beira do mestre Mateo en Compostela para crear en guapos pórticos románicos como os de Fornas ou Ribas de Miño ou igrexas como as de Chouzán. E aquí os escudeiros de grandes cabaleiros ou familiares de conventos de freiras como os antepasados da Casa de Legariños foron creando morgados, logo pazos ou casas grandes que cubillaron unha das fidalguías máis mestas que se teñan dado na Galicia enteira, da que saíron mesmo algunhas estirpes moito máis coñecidas como o Marquesado de San Martín de Ombreiro ou o Marquesado de Valladares, con orixes na Quinteliña e no propio corazón desta vila, frente por frente da Casa dos Lemos. Terra de señores, sí, pero tamén terra de esforzadas comunidades rurais que construíron unha cultura comunal que chegou até os nosos tempos, que fixo mesmo da súa lingua romance un dialecto local, con sotaque e xiros de seu, que nunca adicou dos seus dereitos, moitos ou poucos, que ia logrando sobre a terra, que foi quen de emigrar, de ir a América, nomeadamente a Cuba, para redimir os foros que pagaba ou saldar débedas e pagar trabucos, que non tivo medo dos seus señores naturais e organizou sociedades e sindicatos agrícolas, que foron unha das envexas de toda Galicia pola súa capacidade de mobilización e de transacción ao propio tempo. Unhas xentes que gardan tesouros dunha cultura plurisecular, como recolleu a profesora e amiga Julia Varela, natural desta vila, no seu imprescindible libro sobre a Ulfe, sito xustamente ás beiras do río Miño. Malia a pequena extensión de terra que é apta para o seu cultivo,
O viño marcou desde os tempos antigos os trazos básicos desta comarca. Sabemos que os viños da Mandi, de nome de claros ecos ovidianos, eran consumidos en Roma, tal vez para acompañar nas pitanzas de senadores e cónsules vitoriosos a lamprea que moito estimaban e que agora está en Sazón. Pero a grande expansión deste cultivo é obra da colonización feita polas ordes monásticas nos tempos medievais. As terras de Ribeira Sacra son, coas de Ribeiro de Avia, as pioneiras no cultivo do viño. Xa o bispo lugués Odoario mandara plantar viñas nas beiras do río Miño, concretamente en Diomonde. E tempo andado, os frades vieitos lograron unha masiva difusión do viño que comezou a ser máis que un produto local, un produto de comercio fora desta rexión. Na cidade de Compostela, segundo nos conta o agora moi famoso Códice Calistino, a Porta de Mazarelos era o lugar por onde entraba o precioso viño, seguramente do Ribeiro de Avia e tal vez da Ribeira Sacra. Pero o cultivo do viño é algo máis que tradición, ou o resultado do saber e da experiencia que se transmite de pais e fillos. Tamén precisa de cando en vez mudanzas e innovacións. Unha grande mudanza foi feita cando tivo lugar a praga da filosera, hai máis dun século, que obrigou a sustituir as torgueiras das cepas tradicionais por cepas americanas non afectadas por aquela praga. Cantos paisanos desta terra non foron a Monforte, onde se expendían estas novas cepas. E esta nova mudanza aconteceu en tempos recentes no contexto do abandono da agricultura tradicional e da especialización nesta comarca e en toda Galicia case no monocultivo leiteiro ou forestal. Pero felizmente o viño non segueu exactamente esta deriva. É verdade que o seu cultivo tamén se estendeu, que se alargou a terras antes non cultivadas ou montes, como aconteceu no Baixo Miño ou no Salnés, pero non foi tanto a expansión do espazo como a mellora da súa estrutura produtiva o que colocou a viticultura galega no camiño da modernización. Os viños da Ribeira Sacra, e nomeadamente os xantadinos, non tiñan costume de viaxar moi lonxe. Como diría Cunqueiro, non les va bien el acapararlos, de modo que estaban condenados a seren os viños xovens, de consumo inmediato, pouco aptos para a exportación. Sen embargo, como estamos a ver nesta feira, os viños foron virando dos mercados locais cara aos exteriores, de modo que se converteron nun capítulo importante do que hoxe podemos considerar unha internacionalización da economía galega, por lonxe que a posición dos viños nos pareza do que supón o sector da moda ou da automoción. Pero o que importa non é tanto a cantidade como a dirección na que se corre, e esta viraxe ten detrás uns cambios moi claros do modelo de produción e de comercialización. Retorno aos meus recordos de cando facía as taxes periódicas nesta vila. O propietario dun bar que estaba na Praza Santa Ana, o Centulle, que se chamaba Pepe Irizo Reixas, era un home procedente de San Fiz, como saben, moi sentencioso, e díxome máis dunha vez cando lle facía algún gasto de viño ou de aguardente: non sabedes o que costa producir este viño, o traballo que dan as ribeiras e o pouco que se gaña. Era pesimista sobre o futuro das ribeiras e pensaba que todo se podía acabar. Felizmente non foi así, e esta feira é a mellor mostra. Aconteceu que se recuperou a tradición cooperativista, que naceu unha vinícola de Chantada, que se constituiu esta feira e que se fixo do viño un produto que podía traspasar fronteiras, porque foi capaz de manter características propias que lle gustan ao consumidor, constancia no seu sabor e identidade da terra que o produce. E así naceu, creo que, a vinícola, a feira e esta nova xeira dos viños de Chantada. Penso, por tanto, que o sector do viño acometeu unha grande revolución, o que permite soster que hoxe é un dos sectores punteiros da economía galega, e que algúns viños, como estes da Ribeira Sacra,
foron capaces mesmo de incorporarse a algúns dos rankings máis prestixiosos de calificación dos viños a nivel mundial, entre eles o preparado polo crítico norteamericano Robert Parker. Pensemos na diagnose que eu escoitei hai 40 anos. Era e segue a ser verdade que o traballo das viñas nas encostas dos ríos Miño e Sil é duro, é caristoso, que se trata dunha viticultura que se ten definido como heroica, a propia das viticulturas de montaña que son moi comuns en Europa, desde o Alto Douro portugués ata o Vale de Aosta, a Trento, o Véneto en Italia ou o Val do Mosela na Francia. Pero son limitacións superables en todas partes, como mostran os encontros periódicos, as feiras, os premios, a promoción que fai unha organización internacional como é o CERVIN, o Centro de Investigacións de Estudios e de Valorización para as Viticulturas de Montaña, na que tamén está esta denominación de orixe Ribeira Sacra e, por tanto, comparte a idea de ser unha viticultura heroica e, ao propio tempo, unha viticultura viable. Non se apuren que xa vou acabar. E vou acabar felicitando os promotores desta feira, as xentes que teñen Ribeira, que foron quen de erguer modernas adegas e fixeron a marca de orixe. Despois de 34 edicións, este evento penso que está consolidado, que terá novos desafíos, pero creo que é un milagre que haxa tantas adegas tan prestixiosas e que moitas 13 das 17 que hai nesta subzona esteñen aquí presentes. O grande desta transformación é que o viño non perdeu identidade. Pertence aos bodegueiros, aos colleiteiros, ás adegas novas e vellas, pero un pouco é un tesouro particular que tamén nos pertenece a todos, porque o viño é un sinal de riqueza e tamén unha expresión dun adianto civilizacional, porque onde hai viño hai cultura. Non é por acaso que o viño forme parte, en fin, da tradición máis ilustre do libro por antonomasia que é a Biblia, ou da liturxia dunha religión monoteísta como é o cristianismo. E agora sí que xa remato cun desexo para o que resta de festa e se pode ser para outros anos. Suxírolles que proben o viño, se non fixeron xa, que beban devagar e con moderación. Sabemos que beber é pracenteiro, pero tamén ten os seus peligros desde Noé. En todo caso, o viño alegra os corazóns e festas en viño e media festa. Con bon tino, os organizadores colocaron este pregón a unha hora prudente, antes mesmo do xantar, lonxe da noite, na que o viño fai saber o que hai de certo en cada un de nós, como decía un poeta natural de Monfort. A verdade do viño é múltiple, pero eu prefiro pensar que unha copa de viño é como un verso. Isto é, todo canto unha boca humana pode expresar. Da miña boca non pode sair un poema, pero pode sair este desexo e, por tanto, vou erguer simbólicamente unha copa de viño tinto desta Ribeira de Chantada e brindar por unha longa vida para todos nós e que non nos falte o viño para beber, para conversar e para soñar. Bos días e boa festa.